Que tal, señoras e señores? Chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Estamos no Voltas co Prato. Podedes parar xa de aplaudir, O sea, non tedes que aplaudir todo o día. Son as 6:33. Mirade canta chavalada temos hoxe a xente da Escola de Imaxe e Son que está connosco no plató do Voltas co Prato. Imos cociñar, xa sabedes que a receita é cousa vosa. Da xente que está na casa que nos enviades e que vedes moitas receitas e compartides receitas no noso Instagram. Pero os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Begoña e Xulio. Un aplauso para eles. Amor, amor. Que tal? Como estamos? Moi bien. Como vai a vida? Fenomenal. Por Verín? Por Verín bastante ben, sí. Onte palmaches? Sí. A ver, palmo moitas veces tamén, tampouco pasa nada. Pero mira, despois estiven cos compañeros do Malicia Noticias onte, que estiven pola noite no programa, e dixeron: temos sempre posto o programa na redacción e sempre que o poñemos, palma de Verín. Non. Castas veces está na redacción, entón, eu non perco Están 4 días á semana, Eu viño 2. Xa, pois. O querido Xulio, que sí que é certo que ao principio, na prehistoria do programa perdía, agora... No, na prehistoria ganaba, despois na historia perdía, e agora na contemporánea estou remontando. Andas aí. Bueno, que vos apetece cociñar? Damos igual? O que manden. O que vos manden. Ai, pois creo que imos cociñar algo moi interesante. A ver se o coñece xente da casa. Esta é a receita que nos trae Rubén, de Razo en Carballo. O meu nome é Rubén, son de Razo, pertenecente a Carballo, e hoxe estou aquí para amosarvos a receita de San Martiño a cazola como ma facía miña avó. En primeiro lugar, colocaremos sobre a nosa cazola unha boa capa de patacas cortadas en toros. Engadiremos a cebola pochada, o allo ou os pimentos ben picados e logo procederemos a colocar os toros do noso San Martiño. Por riba, un pouco de viño branco. A continuación, colocaremos a salsa e engadiremos os chícharos. No forno, precalentado a 120 grados, deixarémolo aí sobre 20 minutos. Ata aquí a receita. Gústame que dixo, de acordo? Para que che quede claro, Begoña, como hai que facelo. De acordo. Teño entendido que é a receita da súa avó. Eso é mellorable. Claro, despois vainolo confirmar. Bueno, temos aquí 2 sanmartiños, que é un peixe que, para min... Feo é, sí. Ten rico. Ten cara de Xulio un pouco o peixe. Pois a verdade non se parece. Non teño máis. No, digo eu que é un peixe que hai moita xente que ao mellor non coñece na casa. A ver que ten de especial este peixe. Pois ten unha carne moi delicada, é moi rico en sabor e ten unha textura moi boa. A min gusta moito. E ademais, Xulio, ten unha curiosidade que é que ten un punto negro polos dous lados. A ver se o ve a xente na casa. É onde tocou San Pedro, por eso se chama tamén peixe de San Pedro. Ah, claro, porque a ver, aí está no vendo na casa, ese punto de aí, pois teno polos dous lados, non? Sí. Vale, pois é onde tocou San Pedro. É un lunar. Sí, o lunar que ten. Vai, que ides facer? Pois eu vou facer un espectáculo. Vou facer... Sempre dar espectáculo neste programa. Vou facelo frito enteiro. Como enteiro? Enteiriño de todo. Voulle dar uns cortes e vou no fritir enteiro. Eso non salta, non é un No. baile. No. Eso vai estar... Valo meter así enteiro. Para que quede crujiente. Aí está, foiselle a cabeza. Fritura espectáculo hoxe no Voltas co Prato. E ti? Eu vou facer algo máis saludable. Vou quitar os lombos e vou facer a grella. Non como a hamburguesa do outro día. Por eso, hai que compensar a hamburguesa do outro día con algo máis. Despois vou facer unha cama dunhas verduriñas que vou escaldar. E vou facer tamén a grella. Bueno, por un lado fritura, polo outro lado grella. Imos cociñar, rapaces, veña. Arranca, Xulio, que quedo con Begoña. Ala, que dicías que o vas fritir enteiro. Vou no fritir enteiro, sí. Mira. Vale, que é o primeiro máis importante? O primeiro, vamos a meter uns cortiños. Por qué? Mira. Mira que bonito está. Vale. Este debe pesar 1,100 kg, 1,200 kg. Máis ou menos, é grandiño, é grande, Sí. Entón, agora vamos a meter uns cortiños. E o que nos interesa é que, claro, como vamos a fritir moi rápido e moi forte, que colle rápido esa fritura. Claro, que se faja Tense tamén que por dentro. cociñar rápido, sí. Claro. Entonces vamos a ir metendo uns cortiños así. Ala, que chulo. Non beso largo. É bien. A ver, o habitual non é fritilo. Normalmente, pois a receita que nos trae o noso convidado pois é moi acertada, porque normalmente pois faise ao forno, tamén suele facerse ao mellor un poquinho en caldeirada. Vale. E bueno, como fai Xulio, tamén a plancha. É un peixe moi rico, ten a carne ben ves, mira, que suaviña, que pintiña ten. A carne, mira, a ver se yo podemos mostrar á xente da casa. Aguanta aí. Mira, a ver se yo podemos enseñar á xente da casa. Mira, fixadevos que carne profunda ten, ademais, Sí. Moita carne, sí. Está blanquiño está. Perfecto. Que maravilla, que maravilla.
E digo, esta receita é típica da túa zona? No. Ainda que é do interior, non a facer? No. Non? No. Isto agora puxose moi de moda, cos peixes de roca, suelese facer bastante. Eu creo que este é un peixe moi acertado tamén para facelo. Amiga. Sí. Vale. Por certo, a xente da casa xa sabe que pode chamar ao teléfono do Voltas co Prato porque imos repartir cartos e ademais podedes comentar as nosas receitas, Como sempre, como facemos todos os días aquí no plató do Voltas co Prato, chamades, haberá 50 euros dunha vez, 50 do outro. Así que chamade aí ao 664-4834-19, ese é o teléfono do noso programa. Comezade a chamar, contade as receitas e atentos ao que pase porque repartimos cartos. A primeira pregunta vai ser sobre ti. Sí. Sí, porque me De apetece. onde son? Sí. non é iso. Bueno, vou xunta Xulio, vale? Porque Muy me bien. estás cortando. Pero ti avísame cando vai a fritir que quero ver eso, Perfecto. Vale, veña. Feito. Vamos con Xulio. O home de Silleda. Pois mira, xa quitei un dos Que tal, lombos. Julio José Iglesias? Muy bien, Julio José Mato, perdona. Pareceste un Mira, pouco, bueno, este é un poquinho máis grande que o de Begoña. Este pesará sobre kilo 600, unha cousa así. Que feo, É moi feo. E por dentro ainda máis feo. É que xa pode estar bo porque é feo, Sí. Pero se te fijas, os peixes feos, Son canto máis feos, son máis saborosos. saborosos. É verdade. Este ademais é un peixe semigraso. Espera que se me cae o chisme. É un peixe semigraso, co cual non é un peixe que aburra o sabor. Entón, inda que teñamos un lombo bo, que este será un lombo de 350 a 400 gramos, que é o malo que ten este tipo de peixes, que como teñen moita cabeza, teñen Pesa moita merma. pesa moito. Teñen moita merma, Claro. pero de todas formas se lo compensa o rico que é. Mira que é lombo grueso. Sí, moi bonito. Eh? Pero É riquísimo. digo eu, quero dicir, isto, pode facer o peixeiro. Isto é ideal é que cho faga o peixeiro, por qué? Non- Porque o San Martiño aquí, que estas tan recortadas, ten unhas espiñas moi Amigo. moi fastidiadas, e o peixe sempre que pincha, infecta. Sempre. Sempre que te pinchas con espiña dun peixe limpando, vais a infectar, sí ou sí. E ti limpando, sí. Eu estou limpando, pero de momento non me pinchei. E se te pinches agora? Se me pincho agora, pois pues Tontería. infectase. Pero infectan 100%? Sí, infecta, sí, sempre infecta. Mira, entón hai que ir acariciando Hai que ter a... Acariciando a... No, A ves? espiña. Acariciando a espiña, Ajá. xa vai salindo limpiña, abrimos un cortiño por aquí, salvando esa espiña que decimos. Pero escoita, ti controlas, de limpar peixe. Home, quitaba uns poucos lombos, o que pasa é que o San Martiño non é o que máis traballamos, porque non é un peixe, como decía Begoña, non é un peixe moi habitual. Ajá. Unha, porque é un peixe Que tes, Begoña? Nada, estou mirando a ver como fai. Así teño que corregir. dependendo da época, é un poquinho caro, pero, bueno, compensa o saboroso que é. digo, antes de chamar ao noso convidado, unha última pregunta. Poderíase facer un caldo de peixe con restos? Co de Sí. San Martiño, sí. Sí. Porque como di Xulio, que pesa tanto a cabeza, Claro. que ten tanta Sí. sustancia que che queda, Sí. o miel pois aí... Podemos aproveitar perfectamente. Podemos Sin aproveitar problema. Sí, ou para facer perfectamente, algunha salsiña, caspiña. Eso. Sí. Bueno, pues vamos a Mira. chamar ao convidado de hoxe que veña, por favor, connosco, Rubén de Razo. Un aplauso para él. Vamos a aplaudir aí. Aí está Rubén. Que tal, como estás? Benvido. Bueno, contanos, resulta que a receita do San Martiño é a receita da túa aboa. Sí, sí. E que tal se lle dá a ela? A mí encanta, me levo comendo dende hai 10 anos prácticamente. Ela entonces controla. Sí, ela controla. Ela todo o que sexa meterse na cociña e cociñar, cociñou para 7 personas á vez. Sí? Sí. O sea, habitualmente, non? Claro. Que decía antes, Begoña, que claro, que é complicado superar a receita dunha aboa. Iso é Sí, difícil. sí. Eles van a intentar. Bueno, malo será. No. Non será. Vamos ver o que está facendo Begoña. Vente conmigo. Mira. A ver, Bego, atende isto, Atende isto porque isto vai merecer moito a pena. Contalle, Bego. Pois mira, unha fritura de espectáculo, que vai quedar riquísima. Queda crujiente así, entón o pescado sabe moitísimo mellor. Fagolle uns cortes, ven ves os cortiños, un poquinho de sal. Aí. Solo sal, E pimientos. xa teño aquí o aceite que vou poñer a cantar bastante. Vale, Vai meter o peixe inteiro. vou meter o peixe inteiro. Un pouco arriscado. Un pouco arriscado, sí. Un O pouco meu ao arriscado. riesgo. Sobre todo pos que queremos seguir vivos no plató. Vale? Porlle un pouco de Enfariño fariña. ben, É que leva pimentón ou que é? leva un pouquiño de pimento, sí, un Sí. pimento moído, Vale. que se chama unha fritura andaluza, chamamos así, Ajá. por o pimentón. Non é fritura de raza. No, de raza no. Non é. Mi de abuela máis Ríos botarlle tampouco. viño. Tu avó botalle viño, Sí, claro. mi abuela gustei moito botarlle viño a todo. A todo. Para cociñar. É que Fai somos ben, eu tamén lle somos boto. moito en Galicia de cociñar con Sí, viño. sí, Iso é sí. verdad. É moi tradicional cociñar con viño. Oi, pois tu avó podía vir tamén ao programa. Xa que ves Bueno. ti que trae unha receita, non? Non lle importaría, Non lle eso importa. é seguro, cho. Estará nos vendo na casa.
Home, eu dixenlle que sí, que iba a salir Eva, dixenme. Que ibas... Pois, escoita, temos que mandar un bico. Mira, aquela cámara dali, no, aí está a cámara de aquí, mándalle un bico. Aí está, como se chama? Josefa. Josefa, estamos contigo, tens que vir un día ao programa, vale? Un bico enorme, Josefa. Que grande. Bueno, que tens que saudar a alguén, ti tamén. Sí, eu teño que saludar a quen? unha veciña nosa de Villafra. Ali, mira, ali. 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 Aí. Aí, Vale. esa. Esa. Pois teño que saludar a Charo de Villaza, que nos ve todas as tardes. Está aí seguramente ca libreta aí preparándose para coller as recetas. Pois un bico Entonces, gigantesco. un bico moi grande. Pacharo, que maravilla. Bueno, contanos, con que vas agora? Pois mira, eu agora xa teño isto, estou esperando que se me cante o aceite, e vou poñer a cocer as patacas. Que é o acompañamento. É o acompañamento que vou usar eu. Unhas pataquiñas, Perfecto. que vou facer ao murro. Vale, que eu son da zona cerca de Portugal. Espera, vale facer o murro? O murro. O murro é manteiga en portugués. Ah, murro é manteiga en portugués. Sí. Vale. Están riquísimas, despois aplastadas aí con un pouquiño de allo, un pouquiño de perixel. Gústame. Xa verás que ricas quedan. E a manteiga, Gústame o teu estilo, sí. boísimas. O murro. Bueno, pois mentre ti estás aí co teu, vamos con Xulio. Veña, Muy bien. vamos para aí, Rubén. A ver que nos conta Xulio cos seus lombos Bueno, pois mira. de San Martiño. Eu teño os meus lombos xa salpimentados, un poquinho de sal, un poquinho de pimenta negra. Estou esperando a que queza ben a plancha e mentre estaba empezando ca guarnición. Estás moi de plancha últimamente, eh? Sí. Para compensar. Para compensar. Entón, teño un poquinho de pimento vermello, unha cebola morada, uns tomatiños cherry e un pimentiño verde. Entón, que vou facer? Vou dar unha escaldada As verduras. ás verduras. Vale. Vounas enfriar rapidamente para que manteñan o color. Ah, por eso tes o Por eso xeo. teño aquí agua con xeo. Vale. O esquelder é simplemente meter no cazo, unha vez que este agua fervendo fuerte, e cando rompa a ferver, sacarlo. Retirar. Eso é. Perfecto. Bueno, tencho que facer a pregunta do millón, Rubén. Cal das dúas se entrou máis polo ollo no momento? É unha pregunta difícil, non quero faltar yo respeto a ninguén. Oi, escoita. Están acostumados a que lles falten. Non é... Ti fala libremente, sen cancelas. Agora mesmo, se tuvese que decidir, gusta máis este prato. O de Xulio? O de Xulio. Bueno, pois saltou a noticia. De momento vai por diante Xulio, polo menos para Rubén. O que imos facer agora é mandarte á zona de sufridores àquela cadeira dali e darche un aplauso e gracias por estar connosco, vale? A vos, gracias. Un aplauso para Rubén. Garrazo. Que crack. E nós temos que coñecer que é o que sabe Galicia, a ver se sabe algo ou non do San Martiño, porque non é un peixe moi popular ou moi coñecido, máis ben, Galicia, que sabes do San Martiño? O San Martiño? O San Martiño nunca probei. Moi ricos, riquísimos. O San Martiño tamén ten o nombre de San Pedro. Sei cal é, sí. Creo que probei, pero non me acordo xa como é. E non sabes como é? San Martiño ten así como un ollo negro. Pois sí, teño unha mancha negra polo lado. Moi rico. Apenas ten espella, ten cabeza. Bueno, as piñas hai que escamiñalas. Ai, sí. Partido ao rodaballo. Eu fago sempre fetido. Fago son caldeirada, vai no forno. Sí, aquí hai xente que di ao forno, pero bueno, é un... Como usted queira, a plancha, frito. Sí, están moi ricos. É o peixe de calquera maneira. É un peixe bastante bo. Debe ser tirando a caro, pero non o sei. Sí, un día especial que son todos os días. Neste programa decimos lo mismo, un día especial que son todos os días, porque nós cociñamos todos os días de maneira especial, polo menos de luns a venres, é Begoña? Ou non? Como que jejeje? É verdad, cociñamos ben sempre. É que é verdad. Eu cociño todo o fin de semana tamén. Como diría Arsenio Iglesias, que duda cabe. Home, Que por duda supuesto. cabe. A ver, veña, Vamos alá. que vas facer? Espera. Vou botar aí con uns salliños para que se me vayan dourando un pouquiño. Ajá. E que vas facer? E un pouquiño de manteiga. E agora vou facer a fritura xa. Vas facer a fritura? Sí. Pois antes de que fagas a fritura vamos facer a pregunta do millón. Veña, feito. Veña, por 50 euros a xente da casa, como cociña ou como prepara Begoña o seu San Martiño? Por 50 euros. Frito. Frito. Dúas sílabas. Frito. Así, repite. Frito. Xa está. 50 euros. Comezade a chamar ao teléfono do Voltas co Prato que podedes gañar 50 euriños que veñen moi ben. E agora imos co espectáculo. Aí vai. Espera, que isto temos que ver, Begoña, isto tense que ver. Para. Muller, aí estamos, Aí estamos, que se vexa. Eu quero ver como vai. Cai. Claro, como vai. Aí, espera. Aí vai. Epa, quieta. Un San Martiño frito hoxe no A Voltas co Prato. Vamos alá. Me cago na leche que tiraste o aceite todo por fora. Xa te dixen como mellor te manchabas.
Mira. Isto tarda pouquísimo, pouquísimo, eh? 5 ou 6 minutos, está listo. É que se metes aí un dedo caeche, eh? E o aceite podelo aproveitar outra vez, que isto non lle pasa nada, eh? Mi madriña. Espero que teñades no plató as campanas tractoras encendidas, eh? Pois Porque mira, o mi aceite, madriña. por exemplo, se outro día facemos unha merluza rebozada, Sí. ou podemos facer outro tipo de pescado, unhas xoubas, unhas sardiñas, aproveitamos, non lle pasa nada, colámolo a terminar e xa está. Aquí non fritimos moito peixe en Galicia, verdad? Non é de fritir. Bueno, na miña casa merluza rebozada, sí. Sí, a merluza E a rebozada. xouba, as sardiñas, sí. Xouba, sardiña, pero facemos moito a galega, facemos Sí, moito tamén a gustanos grecia, moito facemos cocido. moito, sí, cocido Sí. tamén. Non? E ao forno. Caldeirada tamén. Ao forno Sí, gusta ao moito. forno. Non Sí. sei. Ves, voulle dando. Saltoume, xo sabía eu. Xo sabía eu que me ia saltar. Beca, pero que está saltando. Begoña, vai moi blanco, non? Que che pasa? Begoña, mira. Vai demasiado blanco. Manchácheme de aceite a camisa. Pois ahora xa sabes o que tens que facer. Lavala. Exacto. Non hai máis. Non hai máis. Bueno, Begoña fritindo, facendo tamén as patacas. As pataquiñas. Como se chamaba? Ao murro. Ao murro. Vamos con Xulio. Veña. Pois mira, eu esperei Ti non por me ti. manches. Esperei por ti. Eu non te mancho, que eu fago todo moi Así me limpiño. gusta. Mira, eu teño aquí as verduras cortadas, cada unha dun xeito, e a auga fervendo. Entón, Vale. vou ir botando aí. Simplemente botar, ves como rompe o fervor. Sí, cando volva a ferver, sácalo. Rompe a sácalo, non? ferver, vámolo sacar e vámolo poñer Vale, está no vendo na na auga casa. con xeo. Está no vendo na Moi casa. Cando sensibliña. rompa a ferver eso que ven aí, vámoslo retirar ao xeo. Eso. Esa é a idea. Mira, agora aquí dorei uns alliños que os vou retirar para despois. Ajá. E teño un cabaciño na grella. Por qué? Porque así vou separar a verdura que vai para a plancha do San Martiño que se nos vai facendo. Que lle botaches para... Sal e pementa. Sal e pementa, só Sal e os pementa, nada salpimentaches. máis, Pois xa... nada máis. Xa recende que dá gusto. Se recende de maravilla. Dos lombazos, mira que color dourado. Dios, como se poñen gordos, verdad? Eso Son potentes. Eso porque dobla Sí, dobla pero a piel. que están... Sí, no, están... Sí, sí, que son potentes. Están na mellor edad. Están na boa edad. Misma, eh? Ahora tan Eu creo pronto que no. podíamos chamar a Rubén. Claro. É que veña a probar ou cheirar isto. Rubén de Razo, por favor. Ven por aquí, un aplauso, dámoslle un aplauso a él. Ven, mira. Mete aí os fuciños. Mete aí os fuciños. Aí. Mira, que profesional, eh? Que? Cheira ben, Ti vas con Julio, non, hoxe? É que a min Como xa non? me deu pena a cantidad de cartos que van en aceite aí. Eso a min... Pois oiches, tipo los cartos non te preocupes, ó. Tipo los cartos, o aceite pode ser reutilizar. O importante é comer ben. O importante é comer ben. Vamos ver como lle vai a Begoña, vamos lle dar un mimo, veña, vente. A ver. Ai, Begoña. Por nada, estou aquí a ver se me prende outra vez a cociña, que Ves? temos aí un pequeno Sí. problema. Sí, aquí tamén. Apagouse. Ai, fóronse nos as cociñas. Sí. Bueno, mira ti. Sí, temos drama no a voltas co prato, señoras e señores, eh? Mi madriña, eh? Caéronsenos os plomos. Os plomos. Vale, non pasa nada. Mentre resolvemos este problema técnico, vamos cunha chamada de concurso que hai xente que quere gañar cartiños. Aí está, ves? Que me parecía a mí. Imos ver quen está do outro lado. Hola, Pepe. Begoña. Hola, De Coristanco. efectivamente. A ver, Pepe, xa funcionan... Mira, xa están outra vez funcionando as nosas cociñas. Pepe, que tal? Tienes de comer San Martiño ou non? Son, gústame moito. Ah, sí? É feo como 1000 demonios, pero te ben bo. Buah, é que non se pode comer todos os días tampouco San Martiño, No, porque no. barato non é. Barato non é. É así. No, está a cousa moi mala. Contame, Pepe, por 50 euros, como prepara Begoña o seu San Martiño? Estaba facendo un fritido. Moi ben! Estábalo vendo aí, estábalo vendo. Oiche, non o podes cheirar, pero vaiche dicir Rubén como cheira. Mete aí os fuciños. Aí. O de ben tamén. Un ben, verdad? Además, mira si é recatado o rapaz que ten que recoller o pelo cando se mete, Que maravilla. Pa que despois digan que a xente nova non é educada. Fixadevos, Que rapaz de razo, que tal gusto velo. Pepe, vente un día por aquí polo programa. Aí non sei cociñar, Francisco. Bueno, pero, a ver, tampouco tens que saber moito, que che axuda alguén co vídeo da receita e despois vas aquí e comes así pola cara. Non sei, a min sacasme do ya te como, ya tú sabes, pérdome. Vale. Bueno, un bico xigantesco, Pepe, gracias por chamar, vale? Igualmente, gracias a vos. Veña. Saúde. Chao. Que grande, Pepe.
fíxate a fritura como vai, pero eu estaba me fixando máis nas patacas. Mira que pintaza, As patacas... Pintaza, Sí, sí. Mira, Como era? cocinas o murro. O murro. O murro. Patacas ao murro. Cocelas, tardan sobre uns 12-13 minutinhos, cheirar son tamén, pequeniñas. si queres. Depois levan un pouquiño de aceite de oliva, Que? allo, Nunca as fixen, un pero inas pouquiño probar. pimentón Verdad? e un pouco de pirixel que ya acabo de botar. E nada máis. E manteiga. E manteiga. E agora vou botar sal. Buah. Pero é que cheiran que... Mira. Canto arte. Gañou moitos puntos agora, Más 5, eh? Más 5, Menos mal, a ver se remonto. Dios, espectacular. E a xente da casa, de verdad, sempre dicimos que é pena que non poidades cheirar Sí, porque isto porque é está increíble boísima. como cheira este plató todos os días, de verdad. Que maravilla. Oh. Vamos ver como cheira o de Juli por última vez. Vouche deixar cheiralo por última vez. Esto cheira de maravilla, mira. Cheira, Mira que color, con esa escaldada, mira que color vivo ten. Cebola vermella, tomatito, pimento rojo, pimento verde. Bonito, cabaciño, bonito. Esto, nada que ver cas grasas que fai de oña aí, isto é todo salud, E despois, o bonito que che queda ao prato, que che queda de colorín. Claro, vai quedar con moitos ¿Verdad? colorins, as verduriñas, así vamos conseguir que queden todas ao dente. Ajá. Gustanche as verduras ou non? A mí sí, eu sei comer de todo. Sí? Así me gusta. Pois mira, este é un plato bastante completo, O San Martiño, Mira o San ten que Martín. ter a súa pel tamén doradinha, mira para aí. Boa. Xulio de Silleda facendo tamén un pratazo xe no voltas co prato, que Despois le vamos maravilla. dar outro acabado. Vamos a dar un poquinho de acidez, que vai quedar un San Martiño espectacular, xa verás. Mira, e aquí teño un poquinho de tomate, que escaldei o primeiro e xa pelei. E agora vou no picar con ese allo que teño marcado e con un poquinho de ceboliño. Bueno, Que isto vai ir despois por riba de todo do... así por riba, non? Por riba de todo do San Martiño. Pois tes que aguantar as ganas un pouquinho máis, Rubén. Vai me costar, eh? Vale pasar mal. Vai pasar mal. Vale pasar mal. Bueno, pois teste que sentar, é así, a vida é dura como o cañoto de verdura. É o que hai. É así, un aplauso para Rubén de Razo. Bueno, tío ao teu, Begoña ao seu, eu ao meu, que é contarlle cousas a Galicia sobre o San Martiño, que seguramente moita xente non saiba que este mes de novembro é perfecto para ir na busca do San Martiño. Xa non lo di ou xa non lo avisa o Santoral, e seguramente de aí lle veña o nome. Conta a lenda que estas dúas manchas tan curiosas que lle viamos durante o programa son as marcas que lle deixou San Martiño para sacalo do mar. Pero hai tamén quen di, como Xulio, que foi San Pedro. Como vedes, nisto do nome hai algo de confusión, pero no asunto do sabor, aí estamos todos de acordo, amigos e amigas. De carne branca e saborosa non pode estar máis bo. E claro, este tema é agora Vox Populi, e xa non é prato de diario. Pero se queredes facer un prato algo especial, un destes domingos de frío, probade a cociñalo ao forno ou nun guiso con patacas. E se estades en ideas, tomade nota das nosas dúas espectaculares receitas de hoxe. Seredes os máis famosos, igual da vila non, pero da vosa casa, seguro que sí. Begoña, a túa fritura... Veña, vamos allá. Ten que estar... Vale a sacar xa? Sí. Vale, vale. Poño un pouquiño de papel, ves? Vale, vale. Aí vai. Mi madriña. Fritura Vámonos a escurrir, ben? cun rebozado andaluz. Sí. Mi madriña o que acabamos de facer Fariña, un hoxe. pouquiño de pimentón. Botolle despois tamén un pouquiño de pimenta negra. E ala, e a E fritir. sal e fritir. E recordamos tamén que nos dicía Rubén, pero que só é tirar moito aceite, o aceite pode Podemos ser reutilizar. usar sin problema ningún. Vale, con a merluza, co que queiras. Co que queiras. Non? Sí, sí. Isto está guai, porque domingo, día de misa. Xa Volves está. para casa. Non che leva nada a facer? No, 15 minutos. 15 minutos. Listo. Tes comida para toda a familia, que ven sempre vestida de Sí. punta en blanco? Sí. Perfecto. Que non se arrime moito a sartén e xa Que está. non se arrime como a min? Non. Xa está. Non. E as patacas? As patacas tamén os sei aquí. Elas... Ola, mira, Xa xusto están debaixo. listas, mira. Que boa pinta teñen. Buah, que pasada as patacas, que ben cheiran, eh? Sí. Que ben cheiran. De maravilla. Pois non sabía que esta receita era portuguesa, eh? Sí, sí. Pero a verdade é que dá gusto, porque quedan con un aspecto Patacas ou murro. maravillosísimo. Vamos a E póñenos moito con bacallao. Sí, é certo. Sí, sí. Bueno, patacas ao murro, témolo hoxe, ollo na casa, xa non sei o que digo. Ollo na casa, patacas ao murro, temos hoxe no voltas co prato. Anotade tamén esta subreceita, porque isto é como unha receita que podes utilizar para outras cousas. Sí, para outras cousas. Para carne tamén, isto vale para todo. Para carne, para outro tipo de pescados, para metelas ao forno, podelas fazer así, pois rematalas no forno, buenísimas. Pa que queiras. Buenísimas. Moi ben, pois vai empratando. Moi ben, Vamos alá. Julio. Bueno, cañotas, mira, eu retirei xa o meu San Martiño da plancha, vale? Entón, mira que bonito quedou, Sí, doradinho.
no seu Quedouche moi punto, que ben. mira como ten todo. E agora vou facer a maneira que me gusta a mí máis de preparar este tipo de peixes. É darlle un poquinho de acidez, ben con vinagre blanco, neste caso vamos a utilizar lima. Exprimimos un poquinho Por riba. de lima por riba. Un pouquiño é unha lima inteira. Media lima. Media lima é outra media lima non lle pa vas un botar. peixe de... No, esta vale. teño para que non me caia. Por media lima. Mira, aceite Ese aceite... moi quente. Pero Botamos queredes os allos, deixar de xogar botamos co os allos, mira como xa... Sí. Isto é unha bilbaína. Ahora vamos a disfrutar este rustido e con isto vais a nos terminar Buah! de cociñar. Buah, como cheira o allo. O allo Buah. e a lima. Cheira, vos sou? Por ello ou non? Sí. E con isto... Os rapaces que están hoxe aquí connosco tamén lles cheira, teñen Con fame. isto xa estaría. Entón, ahora que nos queda? Pois empratar. Mira, estes cabaciños que utilicei para separar, que tamén os podemos comer, van ser os que me van a dar un poquinho de altura no meu prato. Pois mire, mentres empratas vamos soltar a segunda pregunta, a dos 50 euros. Veña, a quen se lle pasou pola cabeza, quen tivo a santa idea de facer San Martiño á prancha? A min. E foi a santa idea, ademais. A santa idea. E ti eres, porque despois non saben o nome. Xulio. É verdad, é verdad. Xulio. Porque despois chama a xente, non sabe. Bueno, pois, quen foi o cociñeiro dos dous que temos hoxe no Voltas co Prato que fixo o San Martiño á prancha? Xulio. San Martiño á prancha. San Martiño á plancha de Xulio. De Xulio. Chamade ao Mira teléfono que- do programa que podes gañar 50 euros. Rubén, por favor, chegou o momento, da verdade, o momento de probar a comida. Ven por aquí, compañeiro. Aplauso. Xa me olvidaba eu de pedirlle o aplauso. Uf. Mira. Mira que color, bonita, sabor, intensidade. Sabor. Entendes? Sabes como se di... Sabes que vas sentir na túa boca cando probes eso? Xa chudarei cando probe. Era para que calou cañazas. Era para dicirche eu un orgasmo. Ah, E que me bueno. dixeste, vale, entonces maravilla. Era retórica a Era pregunta. retórica, sí, Claro. era retórica. Ti crees que superará a receita da túa avó ou eso? No, non creo. Eso sí que non creo. É que aí entra tamén outro tipo de O sentimento, claro. Xa, No complicado, supera, pero mira que prato, No, Que bonito bonito, é. que color. Vamos para lá. E non é un peixe frito, sin máis. Ven, ponte aquí, por favor. Mira o de Begoña, ponte aquí. Mira o de Begoña tamén, a fritura de Begoña. Oye, Bonitos están os dous. vaya dous pratos fixeron hoxe os cociñeiros do Voltas co Prato e teño que pedirlles un aplauso, Por favor, vamos dar un aplauso porque o que acaban de facer os cociñeiros hoxe é de moito nivel, E ten unha pinta, un aspecto maravilloso. Bueno, queridísimo Rubén de Razo, cando queiras podes comezar, vai probando os dous pratos, vale? Mira. É que así non se nota que me gusta máis de Vale, primeiras. ti pon cara de Eu poño concentración. cara de pouca sombra. Cara de póker, exactamente. Dios, que nervios, que tensión. Uf, Está no- dous San Martiños. Estamos en punto, Está no punto. Sí. Sí. Un frito completamente enteiro, outro a prancha. E temos tamén chamada telefónica de 50 euriños. Uf, vamos alá. Belén, de Pontareas, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, ¿qué tal? A ver, como estás? Bueno, pues aquí estamos. Estás ben? Mirando o programa como miramos todas las tardes. Así me gusta, Belén. Así me gusta. Claro que sí. Mira o rapaz, mira como come. Sí, señor. Vai ben, sí, señor. Mira, velo. Escoita. Porque está bo, está bo. Belén, eu non sei se estás vendo o Rubén, de Razo, pero o Rubén estás alimentando ben no programa. Él Ou non? está aí comendo, está saboreando, iso porque está bo. Está saboreando moitísimo. A ver, por 50 euriños, quen fixo o San Martiño á prancha? Oficio Xulio. Moi ben! 50 euriños. 50 euriños. Oiche, tens que vir un día por aquí, Bueno, pues un día iremos, hombre, claro que sí. No, pero non digas, bueno, un día iremos. No, 20. Bueno, hai que ir entón, hai que ir. Veña, pois un bico xigantesco para ti e para a xente de Pontareas, vale? Igualmente, un saludiño para todos, hombre, moitas gracias. Chao. Veña, Adiós, chao. gracias. Chegou o momento, da verdade, voulle coller as mans aos dous cociñeiros e Rubén de Razo, despois de comer 3/4 partes de cada prato, Rubén de Razo ten que decidir quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe, se a fritura de Begoña ou a prancha, o San Martiño a prancha de Dios, estás cara super de póker, Bueno, Son profesional, totalmente. Sí, moi profesional.
Gustaronche, polo menos? Os dous estaban sabedores, como de miña aboa. Sabedores. Pois, Rubén, a palabra é túa. Que tensión. Para min, o prato gañador desta tarde é a plancha. Xulio! Dios, que nervios! Que tensión no aguantas co prato o día de hoxe. Rubén, un placer, moitísimas gracias. Pasáchelo ben? Eu sí. Disfrutaste do programa? Moito. Pois eso é importante. Nos marchamos, señoras, señores. Mañán hai máis a voltas co prato, mañán hai máis Quen anda e verán. Quedan agora coa actualidade e coa información da Hora Galega. Chao, ata mañá.